Ola, son Pili Montes e son diseñadora de moda. A min a natureza inspírame moitísimo nas miñas coleccións, basicamente porque a miña principal idea característica persoal é o exotismo, non? Nas miñas prendas, e sexan pois, nos tecidos, nos materiais, no que sexa. Entón, a min ir a estes sitios como aquí, por exemplo, no río, nas fontes, pois nas cascadas, por exemplo, a natureza en sí inspírame moito para poder deseñar. Pois as texturas, por exemplo, dunha árbore, as cortezas, a mezcla de cores, porque o que é a conexión entre as cores nos tecidos e no que son as coleccións en sí, ven moito dado moito por naturaleza, porque en principio tamén pensaba que a moda era algo solamente comercial, ao final entendí que podíase ver de moitas máis formas, por exemplo, no ámbito artístico, que era unha forma máis de arte tamén. Eso foi o que máis me atrapou neste mundo, non? Que de feito fago un pouco roupa para o mundo do espectáculo, por eso, porque me gusta mezclar moito arte ca moda. Comezar, a ver, a miña idea viña xa de cando era máis pequena. Meu avó foi xastre, por parte do meu pai, entón foi algo que me gustaba xa dende pequena, xa teña moi claro. E nada, comecei facendo un curso de estilismo en Mestre Mateo, durante 2 anos, máis ben un ciclo, e cando rematei, enlacei ca diplomatura, non? Alá. Su abuelo paterno fue sastre y también su padre siempre estuvo relacionado con el mundo del diseño, así que algo de familia creo que le debe de venir, sí. Xa fixen o bachiller artístico xa en vistas de facer algo de moda, ainda que non sabía claramente onde, porque non sabía moi ben onde había aquí en Galicia, non había moita cousa, pero despois, investigando un pouco, apareceu aquí en Mestre Mateo un curso de estilismo, comecei por ali, polo un pouco máis asequible para min. A través de aí tive moita sorte porque foi cando se pechou o ciclo de estilismo e comezou a diplomatura de moda. Ensinaronme moitísimas cousas, ensinaronme a ver dun punto de vista diferente a moda. Gústame máis como facer cousas diferentes para o mundo do espectáculo, por exemplo, para as orquestas, para videoclips de música. Unha vez que selecciono aquí todas as fotos nunha carpeta que vou collendo, que as ideas que vou collendo, que vou apuntando, vou facendo os debuxos. Podo imaginar a cor, pero normalmente non o teño... A gama de cores sí, pero exactamente a cor que vou utilizar non. Hasta unha vez que mido tamén os tecidos, porque o problema a veces é conseguir os tecidos. A veces teño unha idea na cabeza e teño que cambiala por culpa de que non encontro mellor a cor nese tecido ou ese tecido mesmo. Entón, levo os debuxos e vou á tienda de tecidos, vou a varias e vou mirando. Fago patrón e corto. Unha vez cortado, poño no tecido, por exemplo, aquí teño un preparado, neste caso é polipiel, gustame moito a pele e a polipiel, entón, por exemplo, corto o patrón. E unha vez cortado, vou facendo o prototipo e vou cosendo. Poño enriba do tecido, aproveitando o máximo posible, e corto. E unha vez que corto, procedo a coselo. A veces, como é tan pouco tempo que me dan, teño que teñer alguén de man. Entón, nese caso, si, por exemplo, aquí eu fago o prototipo, e logo levo a costureira, e que me faga uns poucos ela, uns poucos fago o seu. En xeral, as miñas propias coleccións, sobre todo, procuro facelas eu, porque é algo que me encanta e onde aprendo moito. Ou ás veces hai cousas que cando debuxas está moi bonito, pero cando faz, isto non me gusta como queda. A mellor, en vez de este corte aquí, vouño poñer aquí. Entón, non cambias o diseño, pero si cambias un pouco a forma de facelo, non? I can't get these memories
she's out of my mind, and some kind of madness has started to evolve. Gústame máis facer cousas únicas e vendelas como tal. Claro, lógicamente, pois non tería o mesmo precio pois, que algo pois, que traballado en serie, non? Pois tamén habería que ver un pouco pois, as consecuencias de vendelo, pois, de facer algo exclusivo a non facelo. Mira, este de home, unha cor así metalizada, pero medio rojizo e dorado, sí, totalmente espectáculo. Logo en riba vai pois, o cuello este de flecos que taparía un pouco pois, o peito, e faino moi africano, non? Conocémolo porque ten un novio moi pesado e veña chamar, é verdad que non a conocía, pero chamoume el para falar con el, falín e pois, xa me enseñou algo dos traballos que facía no que é na temporada pasada e ao final chegamos a un acordo, a mí gustou o que vin e chegamos a un acordo e ela fixose cargo da maioría do vestuario da temporada pasada de Panorama. Non, a verdade é que as orquestas aquí estamos moi adiantadas ao resto de España, non en infraestructura. E ao principio sí que había que ir moito afora, mesmo a máis ao que nos estamos referindo neste caso, non a moda, ao xeito de vestir. Pois mira, vamos a Madrid, vamos incluso a Londres, iba e tal. Hoxe en día, a verdade é que aquí en Galicia temos de todo. En canto, por exemplo, ao vestuario non temos problema ningún, non? Bueno, pois ela xa saliu publicada unha foto dela na que estaba eu, de un modelo, na revista Vogue, Italia. Salieron varias noticias de prensa como o Correo Gallego, a Voz de Galicia. Bueno, estuvo xa por 2 anos seguidos sendo finalista a nivel nacional no concurso de xóvenes diseñadores de Cantabria. E a parte, bueno, dos desfiles todos que estuvo participando aquí por Galicia, non? Que son bastantes. Pois Piri recibiu neste ano pasado, no 2013, durante o desfile organizado por Pasarela Todo 10 aquí en Negreira, no centro do auditorio principal, o premio a emprendedora do ano 2013. Nunca se viu, nós nunca vimos pois, a publicidade dunha diseñadora pois, nun coche de rallies, non? Como nunca foi visto, pensamos que sería unha boa idea, pois que chamaría moita atención tamén a xente. En Galicia hai moita afición ao rally, de feito a maior afición de rally de España está en Galicia, son dos mellores rallies que hai en España, e a min pareceme que sí que fai bastante publicidade. Bueno, pois intentando facer nos pequenos tempos libres que ten cada un, intentar axudar un ao outro. Penso que sin ela non poderá axudar a min ou eu non poderá axudar a ela, a mitad das cousas non se poderían facer porque chegaría a un punto que non nos veríamos nada. É un mundo un pouco descoñecido, a verdad. Si ves dende fora, pois decir, claro, hai empresas de moda, pero claro, hai moita xente, moita competitividade que intenta o mesmo camín. Entón, o que busco é diferenciarme. Xa a sorte miña é que me gusta pois, a roupa de espectáculo, que non é tan comercial. Apóiame sobre todo na familia, que é o que económicamente pois, faime avanzar, no? Facendo as coleccións, estudiando, desde que nacín. E, bueno, tamén nos amigos, tamén pois, na escola, nos profesores, pero, bueno, non chega o apoio. Entón, basicamente é un problema de financiación, non? Entón, hai que recurrir moito, pois, o que é a Xunta, o que é a Cámara de Comercio, informarse moi ben das axudas, un pouco unha labor moi insistente que leva moito tempo. Tens que ter paciencia e o que te digo, insistencia no sentido de que se tens que loitar por lo que ti queres, senón pois non vas a ser ninguén nese sentido, non?